traballo máis de unha cantiga. Madriña do primeiro programa, vas ser parte do xurado, pero, Pili, queremos coñecerte un poquinho máis. Por suposto. Subo? Venga, sube. Unha das divas da canción galega tiña que estar neste programa, Pili. Bueno, gracias a vos por invitarme, por suposto. A ver, queremos saber por que eu sei que Pili Pampín ten relación coas cantigas de taberna. Porque ti, como comezaches? Pois mira, a maioría saben que meus pais tiñan un restaurante, pois mira, o típico que cantas nunha comida, nunha cea, para os amigos, familiares, aí comezou Pili Pampín. E gustaba ya a xente, ti vías que aí iba a haber futuro. E mira onde estás hoxe. Mira onde estou, despois de 32 anos, Noelia, que non diría? Parece que foi onte. Eu penso que hoxe contigo como xurado, os grupos, teñen o facilísimo. Bueno, comigo sí. Non sei cos demais, comigo facilísimo, porque me gustan todas. O que nos queda facer, Pili, ti, que cantiga de taberna recordas? Calea que máis che gusta, que cantas sempre. Cántanos un anaquiño. A do gato, sabes? Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe, vai o gato metido nun saco, ai, gatiño, xa non volve máis. Pero que maravilla, eu estaría o día inteiro escoitándote, Pili. Pero bueno. Non temos tempo, non temos tempo porque está o xurado xa agardando na taberna, os grupos tamén. Así que faltanos Pili Pampín. Vamos. Vamos. Pues venga. Veña. Vámonos, ala. Pili, benvídanos a taberna. Moitísimas grazas. Con este recibimento calquera. Ves que temos un público de excepción, temos tres grupos que son maravillosos, esta taberna é o escenario perfecto para eles, pero que ti tes unha misión moi importante. Eres a madriña deste primeiro programa, eres parte do xurado, pero falta conhecer eses compañeiros que vas ter, porque os padriños, as madriñas, van ser ese xurado convidado, pero temos un xurado residente maravilloso que, por favor, pasade por aquí, Alfredo Dourado, Sheila Patricia, compañeiros hoxe. Un xurado de excepción para este primeiro programa, Alfredo Dourado, casi non necesitades presentación ningún dos dous, pero integrante do grupo Arroda, un dos grupos tradicionais máis importantes que temos en Galicia. Da taberna. Fillo de Fito Domínguez, unha das persoas de referencia no que todos pensamos cando falamos de música popular galega, tiñas que ser parte deste xurado si ou si. Sí, aparte, bueno, a Roda e a taberna son... A Roda naceu a taberna, entón eu creo que era... Banda man. Era casi obrigado, non? Isto éramos aquí. Pois sí, perfectamente acompañado por Sheila Patricia, cantautora, unha das voces de referencia da música hoxendía, da nova canción de autora en Galicia. Bueno, creo que está moi importante que veñamos a xuventude tamén a falar. Por suposto. Da tradición. E representando... temos un xurado de excepción e que, Pili, podes pasar o seu carón porque eu penso que... Que responsabilidade. No, eu penso que... A nosa. Para abrir esta taberna, para abrir estas cantigas, o primeiro que ten que facer o noso xurado é dedicarnos unha. Ainda que sea un anaquiño, da que queirades. Veña, que se nos ocurra. Estamos na estrada, non? Bueno, pois algo da estrada. Veña. A ver si estamos a altura, eh? Seguro que sí. Vivir na estrada, que bonito é. Andar de parranda e dormir de pé. E dormir de pé, dormir de pé. Vivir na estrada, que bonito é. Xa o tedes encandilado. Tampouco facía falta, pero xa está todo o mundo entregado. O único que tedes que facer é, por favor, ocupar as vosas posicións. Vamos. Porque tedes unha misión moi importante hoxe e ten que comezar. Nos queremos comezar a escoitar a eses tres maravillosos grupos que temos, así que imos xa co primeiro deles. Xa saben, son os que hai e van interpretar Carmiña Carmela. Thank you.
Carmiña Carmela de Os que hai, o que temos que escoitar é o noso xurado que estivo ben atento, non perde estes momento. Alfredo, non sei, a ti que te pareceu? A min gustoume moito, primeiro porque é unha canción de sempre, non? É un paso doble ou un sapo dobre, como din algúns, que a mí me fai moita gracia, un sapo dobre. Ademais é unha canción moi característica que ten unha cousa que na canción popular que lle chaman a cadencia de picardía, que é ese cambio de menor a maior ou ao revés que hai nas estrofas entre estrofas e estribillo. A min iso sempre me fixo gracia polo da picardía, claro. É un clásico, non? Carmiña Carmela, nos mantémola en directo, é das desas que hai que ter sempre. É a verdade que o fixeron moi ben e pues, unha gran aposta. Empeza forte, verdade, Alfredo? Empeza forte. A ver, a nosa madriña, Pili Pampín. Ai, agora que eu quixera marchar nestes momentos, pero non, bueno, vou a quedar. Non, de verdad, os que hai encantarome a posta en escena, teño que decir que elas estaban guapísimas, tamén teño que decir que foron o seguro, bueno. Porque en que furancho, en que cantos de taberna non sí. Se canta o Carmiña Carmela. De feito, Pili Pampín leva no seu repertorio, na actuación, Carmiña Carmela. Magnífica interpretación, encantoume. Pois mira, que de iso vai o programa de cantar cantigas populares que todos aí vamos, unhas máis coñecidas, outras menos, pero de momento creo que empezamos forte. Forte, forte. Sí, tedes ganas de máis, non? Por suposto. Claro que sí. Pois veña, continuamos, que xa están preparados de taza, se van cantar Meu amor é mariñeiro. Cantar con
motivo ese meu amore mariñeiro, non sei que opinará o xurado, pero a min é que teñen métodos conquistados, magníficos tamén de tazas. Sheila, que lle dicimos? Bueno, a min pareceme que o traballo vocal, precioso. A min puxeronme así os peliños de punta. Así que creo que é unha aposta ben arriscada, porque ademais ten poesía, o traballo vocal é moi característico dos cantos de taberna, non? Entre outras moitas opcións. Pois a ver que opina outra vez a nosa madriña, que queremos la escoitar. Pili, pois, que eu sei que a ti gusta todo. Pois non quería estar de acordo con Sheila, porque estuvemos debatindo aí fai un rato, pero teño que estar de acordo que esta canción que canta moito Treixadura, que é un amor mariñeiro, é unha das cancións máis bonitas que pode existir no mundo. Escoitala en cantos de taberna cando ten dúas ou tres tazas, pois non sei hasta que punto entraría este tema, pero... Eles cantan, aí iso seguro. Sí, perfectamente, pero penso que ao principio, xa contra o final este tema me parece a mí que non se cantaría en canto de taberna, pero apostan este a todos ca camiseta... maravillosos, os nenos estuveron fantásticos, os nenos estuveron fantásticos, o sea que ben, moi ben. Esta cousa reñida, podo dicilo, non? Está reñida, pois está reñida, sí. A verdade que sí. Tedes ganas de escoitar o último e a ver si... A ver que pasa. Pois de momento, empate, aí o temos. Temos que ir cos seguintes, son Regatos e van a interpretar a Muiñeira de Forcarei. Yo tocar la muñeira, toco yo de boa gana. Yo tocar la muñeira, toco yo de boa gana.
forcarei un tema da contorna, non sei que vos pareceu, Alfredo, pero unha aposta segura de regatos. Moi vos, unha muñeira non ten competencia, porque a muñeira é unha muñeira, e aparte que o fixeron moi ben, é unha canción que eu tamén escuitaba como Ruada de Chamosa, que canta en algún sitio e tal. E, sen embargo, aquí con outra letra, que é iso bonito tamén da, claro, da canción popular, non? Que en cada sitio cantan, pois, pues, falábamos antes, non? Sí. Unha letra diferente. A verdad que moi ben, moi bonita. Non sei que opina Sheila, porque penso que foi a canción na que máis falastes entre vos. Sí. Non sei se tiñades dúbidas ou por ser a última e xa estabades deliberando. Estuvemos a debater aí un pouco duro, Estaba a ver si... Porque para min ten un valor moi importante que se xa un canto local, de recollida local, pareceme super, super interesante, super importante, e creo que é moi de valorar, non? Que un grupo de aquí, aparte de que estaba moi ben interpretada, un grupo de longa trayectoria, non? Polo que sei, e é máis sinxelo escoitala xenuinamente aquí, penso, que na Coruña, por exemplo, claro. Así que eu ese valor creo que é unha elección moi boa, para min. Bueno, de momento non imos desvelar moito máis, ao mellor na casa alguén vai interpretando por onde van os tiros aquí do xurado, pero penso que un pouquiño queredes deliberar, ou xa o tedes claro. Sí, a ver... Bueno, aí. Ao mellor alguén está máis de acordo con outro. Vouvos ir deixando, dous o vos espacio, que tampouco quero ir estar aquí eu de cotilla, prefiro que me sorprenda despois tamén. Pedimos o comodín do público. Vale. Eso que vou facer eu, vou pedir o comodín do público, mentre vos deliberades... O xurado xa o ten claro, temos a primeira das cantigas que vai inaugurar a nosa listaxe das máis populares galegas. Así que temos xa ganas de coñecela. Pili Pampín, por favor, madriña do programa de hoxe e representante do xurado, pero de momento aínda non mo digas. Vale. Porque temos por aquí estes agasallos, que mira que fermosos son. Fermosísimo. Esta é unha peza feita en exclusiva para o programa por un dos maiores artesáns que temos aquí en Galicia, Xosé Manuel Sanín, un artesán coñecido e recoñecido por toda a xente da música popular galega. Fíxonos este agasallo que van levar todos os grupos que pasen polo programa. Ahora sí, chegou o momento de coñecer cal é a primeira das cantigas que incorporamos a nosa listaxe. Para elo xa está Pili Pampín preparada, madriña do programa, e temos a un representante de cada un dos grupos, os que hai de tazas e regatos. Non sei se estades nerviosos, tranquilos... Oye, estou fatal. Tranquilos, non? Hombre. Sí. Ao final, todos sodes vos, as cantigas son as tres maravillosas, as tres teñen que ver con Galicia, son tres cantigas populares, gustannos as tres, pero para a listaxe só pode quedar unha, e esa cantiga sabe calé Pili Pampín. Bueno, teño que decir que entre os tres non nos dábamos posto de acordos, porque cada un tenga os seus gustos musicais, a súa forma de ver cada tema, pero bueno, por unanimidade, ao final... decidimos que sea a gañadora de hoxe, Muiñeira de Forcarei. ¡Muiñeira de Forcarei! Muiñeira de Forcarei de regatos. Pili, por favor, fai sí, entrega claro sí. Do premio do programa, por supuesto. Moitos parabéns. A tato de regatos, pero tamén... os que hai de tazas, vos tamén levades ese premio do programa. Si alguén quere decir algo, Tato, é o teu momento. Bueno, a ver, eu creo que as tres pezas que acaba de decir, tiron, as tres pezas están moi ben executadas, ademais. Pero bueno, nos cantos de berro que importa é isto, non? Que sean pezas coñecidas, que a xente poida cantalas, que poida... sobre todo que se conoce o retrouso. É unha peza da contorna que tamén penso que foi o que valorou claro, o xurado. Sí, para nós sobre todo iso, temos un montón de pezas, pero digo, bueno, pues esta é unha peza aquí da zona, de Forcarei, que toca algo diplomático, xa por aí, e algún máis. E xa, bueno, pues creo que é unha peza apropiada para isto. Sabes o que nos queda, Tato? Cantar todos xuntos nesta taberna da Estrada esa muiñeira de Forcarei. Home, por suposto. Estamos nunha taberna, toda a xente que está aquí, que estivo acompañándonos durante este programa, que se poña de pé. Sin aquí perco, o que temos que montar... Sin perco ni nada. ¿Sí? Non nos vai faltar nada. O que temos é que montar unha boa festa, unha festa de taberna. Cantar a nosa cantiga de hoxe que é muiñeira de Forcarei. Muiñeira ribeirana, yo tocar da muiñeira, toco xo de mo.
Carranquilla, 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 Carranquilla,